Que veño o sono a levarme a un paraíso sen santos, nin guardiáns, nin purgatorio. Agora na primavera fixen 9 anos. Son moitos para non procurar nada de proveito na vida, así que vou escribir un libro. Tamén, a verdade é que non sei moito se serven para algo. Se facer un libro é facer algo de proveito. Pero algo en valer, que aquí na miña casa os estantes rozan os teitos do cuarto e non teñen máis que libros. Mercáronos os meus pais, e neles lemos toda a familia. En fin, lemos algúns. Meu irmán pequeno Marcos, máis ben pintos, que aínda non sabe ler nin escribir. E logo anda mamá berrando pola casa que onde se debuxa é nos cadernos. Mas el colleulle afección a pintar de colores as páxinas impresas dos libros máis grosos do cuarto. Pois digo eu, para iso tamén serven os libros, para facerlles maragatos de colores. Despois ven onde a ti e diche con todo o morro no seu idioma particular. É claro, que vin un ibu, traducido, escribín un libro. E traen as mans un deses que fan os que se dedican a estudar os nenos, pedagogos, chámanse. Escriben libros para nenos e nenas pequenos, aínda que... Porque retorcen os contos. Cóntanche a carapuchiña do revés, por exemplo. Ou fante traballar a ti e listo. Estás a pique de chegar ao remate e pónenche. Ben, agora lixe entre estes 3 finais ou inventa ti un. Eu para iso escribo o libro inteiro. Dame mágoa que tamén ás veces nos queren pequenos para sempre. E parece que cando escriben teimasen en tratar só de causas moi vistas e non das atopado nada verdadeiro de veras. Tamén así calquera inventa, non che digo. Marcos pasa as páxinas e amósache todo satisfeito un maragato de cera verde e máis adiante outro encarnado e azul e marrón e volta ao verde, así. Os dous maiores, Xoán e máis eu, lemos bastantes. A nós os libros ás veces servennos para pelexar, porque non quero que saiba máis que a min e el non quere que eu saiba máis que a el. E se me di, entón colle o cabalo voador que ten ar saíndolle do ventre. Quero poder cortalo e dicirlle, xa sei que falas de Pegaso. Tamén sei o pico, é que o capitán Nemo veu aquí, andou por randa a buscar o tesouro dos galeóns, vai el. Si, pilotaba Nautilius e fixo con el 20.000 leguas de viaxe submarina, pero aínda o intenta. Hai galiñas azuis. A ver se lle pregunto como unha pasmona. Si, onde? Mais ríome del. Non vai haber, xa llo explica a Ana o Leoncio na carta. Meus pais foron a Portugal e trouxeronlle a Marcos un libro coas páxinas de trapo. Para podelo lavar, di mamá logo de que lo lea. Para nós veu ao Salvador Gaivota, tamén o hai en castelán, e daqui a pouco quizáis en galego. Entendémolo ben. Por veces preguntamos algunha palabra, pero pensei que un idioma estranxeiro sería máis difícil. Ler en portugués está chupado. Pode calquera. Agora estou moi amolada. Xoán colleu do estante un titulado La Casa Verde, gordísimo, polo visto dun suramericano. E meu pai díxolle, onde vas con iso, éche moi complicado para a túa idade. Ben, que che busco algo máis axeitado. Xa sabía eu que con dicirlle iso estaba armada. Creo que aínda ben meu pai non acabar a última palabra e Xoán estaba metido no tocho. Claro, amoloume, agora teño que lelo. O caso é que non me gusta. Non sei por qué, pero o caso é que ese tipo non me cheira ben, con eses dentes de tiburón. Non me vai dar a gana de lelo. E o Xoán vaime pillar coas aventuriñas todas. E eu non vou aprender nada do que diga ese escritor. Paréceme que non perdo nada. Sí, pero que natura despois o meu irmán? Por iso, entre outras cousas, vou escribir un libro. Porque non me interesa nada ese que el colleu, porque me amolou, e porque seguro que tamén eu teño algo que contar. A ver se non vai ter nada que aprender o Xoán de min. Me baste, que non